Cando entendín o que é a memoria emocional, pareceume unha cousa super cruelísima e cruísima, non? É dicir, todo o teu corpo rexistra o que ti sintes e queda aí para sempre. Pensamos e sentimos con todo o noso corpo. E a min isto pareceme como, buah, sabes? Por iso esa idea de que te maleas co tempo, digo, hostia, eu non. Porque co tempo vivín cousas, non sei se máis duras ou menos, non? Pero polo menos máis complexas, e vivinas ca madurez, non? Desde outras perspectivas, e lín moitas cousas e aprendín moitas cousas, e a min entender a memoria emocional é como que digo, tes que ser mellor ca eras, tes que ser mellor persoa. Creo que compre pensar moito en como tratamos as outras persoas. E xa non falar de responsabilidade afectiva dunha maneira superficial, de coach de Instagram, senón dunha forma moi humana e moi responsable, xa non cunha persoa en concreto, senón ca sociedade. Porque falase a veces, non? A saúde mental, o problema de saúde mental que hai ten que ver co contexto cruelísimo, a veces ca precariedade laboral, por suposto, cos prezos de bens de primeira necesidade, todo isto, e ten que ver tamén con ese dano, esas dinámicas de capitalismo emocional, de vínculos utilitarios e de narcisismo cultural onde estamos feríndonos. E eu tento, por iso o da hixiene afectiva, tento retirarme de onde pasan esas cousas, porque eu sei que emocionalmente, se permito que me carguen, eu tamén vou ferir. Precisamente a conservar a miña bondade, que eu sí que creo que a teño, tamén pasa por esa idea da soidade ética. A soidade ética, desde esa hixiene relacional, hixiene afectiva, onde eu só me vou rodear de persoas que non, que estén un pouco traballadas e non teñan estas maneiras de actuar. O primeiro, por protexerme eu, hixiene afectiva, non quero que me firan. E segundo, porque ao protexerme eu, podo seguir sendo unha boa e xenerosa. E non son perfecta, podo responder desde a emoción nun momento dado, seguramente, máis na medida do posible, dentro da miña ética relacional, tamén entre ese non responder desde a emoción. Creo que a bondade é unha forma moi elevada de estar na sociedade e de ser humana, e defendela é parte da túa revolución. Non defender a túa bondade ao prezo que sexa. E se pasa por esa soidade ética, neste caso, eu creo que ten moito máis valor defender a túa bondade e manterte nela, renunciar, por exemplo, a cousas que ti de entrada quererías, mais sabes que de alguna forma corrompen esa parte túa, pareceme un acto grande de soberanía emocional e pareceme un posicionamento ético e político. Ético e político. Reivindicar a bondade para sinalar o cinismo, que é o que predomina. É dicir, que ao mesmo tempo é revolucionario. E ofrecerlle a túa bondade a todas as persoas
e retirarlla ás persoas que non son quen de valorala e respetala. Retirala, mas non magoar as outras persoas. É bastante revolucionario. E é bonito. E ao final vas morrer, sabes? Ao final vas morrer. A ti descargar hoxe unha emoción para insultar a alguén non che fai a grande aportación vital. É certo que é máis doloroso facer o que eu fago, que é soster a túa emoción e despois xestionala, é máis doloroso porque descargar unha emoción, sí, pero tampouco és unha mártir por facer isto. És unha persoa madura e responsable.